Esta foi a actuación da Escola de Baile Pasos. Estamos aquí en Pontevedra para darvos clase a todos vos. Si queréis vir, estamos en Rafael Vieste. También podéis buscarnos por internet. Presentamos as parellas, os máis pequenos, David e Iraila, con 8 anos. David, hai que saludar. Vamos. Juan y Carla. Dani e Gabriela, campeóns galegos da categoría juvenil 2011. Jordi e Goretti, campeóns galegos de 10 bailes na categoría youth. Jordi e Ingrid, un par que se estrea hoxe, o primeiro día que bailan xuntos para o público, para todos vos. Os máis pequenos de todos, Carlos e Tete, campeóns galegos de categoría senior. E continuamos con Abel e Rocío, mellor parella galega da categoría junior. Miguel e Nerea, campeóns galegos adulto de bailes. Cristian e Claudia, este par de Pontevedra, campeóns galegos estándar 2011, e tamén músicos profesionais, como habedes visto, porque tocaba en directo Cristian. E os nosos campeóns de España, semifinalistas do campeonato do mundo 2 veces, Adrián e Patricia. Isto foi todos, os esperamos na nosa escola.